a todas horas, en todos os formatos, tele, radio, web, redes sociales e agora xa o que lles quedaba, os informativos. A mí o que non me gusta é que parezamos máis unha delegación de Telemadrid aquí con información que parece que ten máis que ver co que pasa na realidade do centro do Estado e non con esa información propia que deberíamos dar, que para iso fomos creadas. A min o que me disgusta profundamente é esta sensación de desmorecemento, de perda de sentido, de que a maior parte dos profesionais estean na tele sen ningún tipo de cometido, que o sometan a irrelevancia, entón iso éncheme de profunda tristeza. A min o que non me gusta da CRTVG é que, ademais de que non nos deixan informar coa veracidade e a pluralidade que se require, pois que tampouco teñamos programas de entretemento que podamos ver a xente, por exemplo, da miña idade, que teño 45 anos. Que se deixe morrer esta tele, esta radio, que se venda, que se privatice por cachos, porque creo firmemente no servizo público, e iso significa que nós, os traballadoras, os xornalistas, os reporteiros, non traballamos seguindo a liña editorial de ningún partido político, traballamos únicamente o servizo da cidadanía, que é só a que nos debemos. A CRTVG imos liberar a CRTVG. Como me gustaría que fose? Pois gustaríame que puidéramos traballar en liberdade, que todos os temas foran plenamente accesibles e que os criterios básicos pois foran a profesionalidade da xente que traballamos na Televisión de Galicia, a veracidade e a obxectividade. Ter unha CRTVG onde crianzas como as miñas poderán ter contidos na súa lingua, contidos actuais, e non ter que remontarnos a contidos do Xabarín, que foi para a xente da miña xeración un descubrimento a todos os niveis, a niveis de programación, de vídeos musicais, descubrir grupos de rock que podían cantar na nosa lingua, foi unha forma de achegarnos pois un pouco máis a esa cultura propia. Que haxa programas de humor intelixente e non donde sempre se rían de nós, que parece que somos paletos os que somos do rural e da aldea. E por outro lado tamén boto moito en falta na CRTVG máis información local e de proximidade, que se fale das nosas aldeas, das nosas vilas, como antes destes últimos 15 anos había un informativo local de 20 minutos en todas as delegacións territoriais. Tamén gustaría que poidera haber espazos para os grupos musicais deste país nun momento que eu creo un dos mellores da historia na creación de música na nosa lingua, que teñan ese espazo onde amosar os seus traballos con música en directo, con vídeos e demais. Pois voto de menos un pouco unha TVG para todas. Se queren meter de gasolina a situación, faremos que ardan eles e elas primeiro.